Eu se teño claro, a estas alturas da miña vida, solo me move unha cousa, o tema da muller. Aí estaría dispuesta lo que pueda, axudar, botar unha man, porque é o único que me mueve. Eu nací en Santiago, meus pais son os dous galegos, avós, bisavós e creo que tataravós, o sea que galega de pedigrí. Pois fui unha nena típica da miña xeneración, educada en pleno franquismo, católica, apostólica e romana, con todas as creencias normales naquela época. E bueno, fui a escola, estudiei magisterio e logo de estudiar magisterio me fixen unha oposición para o servicio de extensión agraria e empezou a miña etapa profesional. Me vou a Viveiro e ali entro en contacto con un compañeiro que estaba en ese momento na agencia de Estado en Viveiro de Ribadero, con Ramón Muñiz de las Cuevas, un compañero que estaba en aquel momento de extensión. Entonces Ramón aí empieza a explicarme cousas, me dole, recordo que das cousas primeras que me dole o sempre en Galiza de Castelao. E aí empezou, e me pervirtió. Ramón en aquel momento estaba na UPG, entón eu primeiro empecé a colaborar sin máis e logo entrei no bloque, non na UPG, nunca fundou UPG. E así empezou a miña historia política. A ver, a política para min sería o arte de transformar a sociedade para mellor, para facer unha sociedade máis xusta. Vostede era unha exemplar funcionaria de día e despois convertíase nunha activista política naquele momento. Bueno, de día e de noite. O sea, de día traballaba, efectivamente, pero, bueno, tamén de paso facía o que podía. E logo de noite era cando aproveitábamos para, pois, cando había que botar panfletos, facer así outro tipo de reunións que tiñamos nós a nivel partidario, clandestinamente, evidentemente, daquela. E así foi como empezou a miña actividade política. Vostede é considerado unha das instigadoras principais de toda a movilización que houbera no de central nuclear. Na central nuclear de Xove. Como foi aquilo? Bueno, a ver, a mí a xente xa me di que eu fui unha instigadora. Eu tampouco teño nada de heroína, ni son nada extraordinario, son así bastante normaliña. Entón, eu estaba ali, era en aquel momento, era como un pouco a cabeza visible dese movimento político, do bloque. Pero, o sea, non fun eu, foi o bloque. Entón eu falo con xente do bloque e dixo, mira, estuve esta señora aquí, me dice isto, e teníamos que ver a ver que se podía facer. Bueno, e aí empezamos a colaborar cos veciños, a falar cos veciños do peligro que había, foi a falar Beiras, foi a falar López Huevos, foi a falar Camilo Nogueira. Porque nos encima lle dicimos, por que nos poñen isto aquí si en aquel momento Galicia exportaba enerxía? Si nós non necesitamos, se a van a levar para outro lado, que xa poñen a central onde van a levar. Por que precisamente aquí? Porque Galicia sempre achantamos con todo o que nos chegue e nunca somos capaces de protestar e dicir que non. Home, tratamos de concienciar a xente para que realmente vira que aquelo iba a traer, desde logo, ningunha ventaxa para a zona e posiblemente moitos inconvenientes, ou polo menos a potencial peligrosidade que supón a enerxía nuclear. Recordo que facíamos nunha sala de festas que había en Viveiro e chegou a haber en unha 2000 personas, que en aquel momento era unha cousa, bueno, a xente non iba a reunións desta forma tan masiva. Entonces, bueno, a xente empezou, e aí empezou o movimento, que decir, eu estaba ali, era cabeza visible de alguna forma, pero non, es como, a veces me falan como si fuera yo la que montara todo o tinglao. Non, nunca se pode facer sola, sempre tens que contar con un grupo de xente.
A oposición á central nuclear sobrepasou os límites da Mariña. Converteuse nunha cuestión política e de primeiro orde pros sectores máis concienciados coa protección do medio ambiente. A finais da década dos 70 teñen lugar na Mariña as manifestacións máis multitudinarias en contra da central nuclear. En ela toman parte todos os partidos políticos. O conflito estaba chegando ao seu fin. Todo este posicionamento político, de alguma maneira, que iba asumindo, afectaba o seu traballo na extensión agraria? Non me afectaba, que decir, non me afectaba para nada, que decir, o traballo que nos tiñamos reunións, tiñamos cursillos, dábamos cursillos. A agricultura é o sector primario fundamental en calquer país porque é a base da alimentación, é a base do noso sustento. Eu creo que tanto en Galicia como no resto do Estado, que o servicio foi a nivel estatal, o avance importante do campo en este país se debe moitísimo ao servicio de extensión agraria. Porque había uns técnicos que lle explicaban, pues dependía na zona que fora, se era ganado, pues como mellorar como a alimentación, como aumentar a produción de leite, como podían aumentar os rendimentos a nivel de calidade e de cantidade, si era unha zona de horta, pues os cultivos de horta, de invernaderos, de facer cooperativas para despois poder vender os produtos, a nivel de como familia, como mellorar a alimentación, como mellorar a vivienda. No servicio se facían moitas obras de tipo de desenvolvimento comunitario. Bueno, en este país as traídas de agua da maior parte das aldeas de Galicia se deben a obras comunitarias do Servicio de Extensión Agraria. Por que nun momento dado da súa vida decide deixar a agricultura e irse á pesca? Bueno, eu decido pasar a pesca porque así como en agricultura o traballo que as mulleres tamén me parece moi interesante e se fixeron cousas realmente eu creo que importantes, pero o Servicio de Extensión Agraria, como a cultura reinante en aquel momento era totalmente machista e patriarcal, pois as mulleres non tiñamos ningunha posibilidade de nada. Bueno, de ascenso xa de nada, de unha xefatura impensable. Pero non solamente eso, hubo un momento que, ainda que facíamos os traballos equivalentes, máis centrado na muller e na parte da familia, e eles no aspecto técnico, logo a parte comunitaria era compartida, e a parte das xuventudes tamén era compartida, había planteles femeninos e masculinos. Pois hubo un director general que dixo que, bueno, que hasta aí podíamos chegar, o sea, como iban a ganar igual as mulleres que os homes tiñan que manter unha familia, as mulleres, pois, bastante era se nos deixaban traballar. Bueno, entonces, claro, chega un momento que te saturas, de que ni siquiera te reconozcan. Aí seguimos, hasta que finalmente conseguimos a equiparación. E curiosamente, isto tamén teño que dicirlo, porque as cousas hai que dicilas, sea quen les faga, pois a conseguimos co PP, a equiparación salarial. Pero xa farta de tanta tal, dixen, bueno, mira, que os den, na primeira oportunidade me vou de aquí. E, bueno, hubo un concurso onde tuve a oportunidade de salir e había unha plaza en pesca que se chamaba Extensión Pesqueira. Digo, bueno, pois malo será que extensión por extensión algo non poida facer ali. Claro, eu non podía optar, o único traballo que sabía facer era un traballo de campo. Eu nunca fixen traballo de oficina, ni me gusta, ni me interesaba, porque a DES e o CAS e esas cousas que hacen na oficina, pois o sabe facer moita xente, porque é o que fixeron toda a vida, e hai moita xente que facer. Ora, xente preparada para facer un traballo técnico, para facer un traballo de campo, para facer un traballo de cambio, non é tan fácil. Tens que ter unha formación específica e tens que ter moitos anos de experiencia para facer un traballo máis ou menos que valga a pena. E por iso me fui, dixo, bueno, extensión agraria, pesca e extensión agraria, pois allá me voy. A pesca é moi importante para min tamén porque vamos a ser tamén un sector primario de alimentación e que no que sería fundamental facer unha labor de concienciación para que o sector da pesca non sea tan esquilmador do recurso. Bueno, eu chego a pesca e un pouco dicindo, bueno, eu xa estou amortizado, eu xa traballei moito, quer dizer, en extensión agraria se traballaba moito. Bueno, chego a pesca, claro, de pesca a nivel técnico, pero tampouco tiña a nivel técnico de agricultura ni idea. A nivel pesca de parte técnica, bueno,
nada de nada. Todo de pesca me sonaba chino. E dixen, bueno, vou observar un pouco a ver que se pode, a ver, de que va isto, del marisqueo, por exemplo. Entón, porque me enterei que marisqueo a pé eran mulleres. Entón, aí o tema mulleres me despertou un pouco o interés, dixen, a ver como de que vai isto da historia. Entón, empecé a ir con xente que estaba dando cursos e se me pode ir contigo a ver, observar un pouco que tal. E entón, bueno, unha das primeiras cosas que vin foi lle exigían un curso para optar a mariscadora, un carnel de mariscadora, ou mariscador, se eran homes. Tiñen que facer un curso obligatorio. Vou a ese curso e vexo que hai un rapaz, un biólogo, dándolle un curso, era un día de xuño, un calor, facíase bastante, ás 4 da tarde, léndolle a legislación polo DOGA a mariscadoras. Bueno, eu aos 10 minutos estaba así e digo, bueno, isto, claro, a nosa extensión horaria tiñamos moi claro que cada cousa que tiñamos que transmitirlle a xente, tiñamos que transmitirlle moi clara, moi concreta, moi na súa lenguaxe, calquer folla divulgadora, calquer información mosquita que lle dábamos, totalmente traducida, entendible pola xente, por calquera que superara entendía aquelo. Eso era fundamental en extensión, o sea, darlle as cousas masticadas e logo recalcarlle ao final as cousas máis importantes para que lle quedaran as 4 cousas claras. Claro, ven aquela forma de dar a cousa e dixen, Dios mío querido, bueno. E logo empecé a ir por as cofradías. Chamaba as cofradías e dicía, mira, me podías avisar de vos 3 mulleres mariscadoras. Porque, claro, quería falar con elas, porque outra cosa importante que aprendí en extensión horaria é nós non chegábamos a un sitio e temos a traballar sin máis. O primeiro que tens que facer é chegar a unha zona a facer un estudio de comarca. Cal é a problemática desta zona? Entón eu chegaba ali e lle dicía, mira, eu fai pouco que acabo de chegar aquí a pesca e quería enterarme un poquinho por vos cal é a vosa, que problemas tedes. E recordo unha que me fixo moita gracia que dixo, quedou así mirando para min, cando dixo, mira, quero conocer a vosa problemática, e mirou para mí e me dixo, ai, Dios mío, cantas ganas tiña de conocer a alguén como usted. Como dicendo, como alguén que ven a preguntar a problemática, que sempre viñan a decir, cúmplase, hágase. Entón, alguén que, a ver, que pasa? E entón me empezaban a contar, bueno, miles de que na cofradía nos fan, que na cofradía. Claro, además aí eu dicía, mira, eu non distingo a meixa fina da babosa, non sei nada da parte técnica de pesca. Agora eu vexo que o vosso problema sobre a organización. Entón, se vos queredes, eu penso que aquí podes facer un cambio importante, pero claro, ten que ser que vos decidades, senón non o vou facer. Ai, isto agora xa chega moi tarde, xa as playas están esquilmadas, porque claro, cal é o primer problema que nos encontramos, decían elas? É o furtivismo, pero non é só o da fora, porque somos nós mesmas as primeiras, porque dicimos, bueno, se non nos collemos nós, vai non coller outra, entón acabamos con todo. Collemos a que non dá a talla, e claro, están as playas esquilmadas, agora xa non, eu penso que xa non, isto xa non se pode facer nada, dixen, bueno, queredes probar? Vamos a intentalo. Vos estades dispostas, hai un grupiño de 8 persoas dispostas, mulleres, a tirar para diante. Non vos gustaría que ter un salario que vos permitira poder vivir desto? Bueno, me encantaría, isto sería la maravilla de las maravillas, sería lo que máis quero. Bueno, vamos a intentalo. E así fun cofradía por cofradía, falando cas mulleres, e dixen, mira, a mí me parece moi importante facer un encontro para que falen entre elas. E solamente con que falen entre elas aí xa vai haber un cambio, porque hai cousas que outras fan que estas non saben como se fan. Pero claro, tiñan certo medo, porque as mariscadoras tiñan moita fama de ser moi lerchas, hubiera follóns nas playas e moi historias. Incluso cando empecé aí me dixeron, como metes aí, non sabes, se a xente vas, non creo que nadie te vaya a comer se vas a falar e vas a decirte cosas que le pueden interesar ou non, pero por lo menos, bueno, son maravillosas.
Total, que facemos ese encontro. Teña un pouco de medo. Dixe, mira, eu asumo a responsabilidade. Ti me botes a culpa a min. Bueno, consegueuse facer o primeiro encontro no ano 95. Entonces, aparte, houve un espacio para que falaran entre eles, cada unha falara, somos de tal sitio e nosa problemática é esta, facemos así xa, todas. Había dúas por cada cofradía, todas. E claro, moitas xa empezaron al final. E como vos facedes eso? E vos permiten facer eso? Sí, claro. Pois a nos din que non. Ese encontro se podía facer perfectamente nun día, pero eu tiña interese en que se fixeran 2 días, que estuveran unha noite fora da súa casa, e que logo, aparte da xornada de aprender cousas, que tuvesen ese tempo de lecer para que se intercambiaran, e máis, incluso fixemos unha cena, fomos a un karaoke, levamos un karaoke, que viran que aprender era algo, pode ser algo lúdico e divertido. E, bueno, espectacular. O sea, o encontro saleu de maravilla, foron encantadas. E, bueno, e a partir de aí xa empezamos a seguir. Si queremos realmente, e a Consellería en este momento está apostando por a profesionalización do sector do marisqueo a pé, entre outras cosas porque se poden crear ao redor de 8.000 postos de traballo, de mulleres mariscadoras que acadaran o salario mínimo, como mínimo. Elas vendían en aquel momento a compradores por fora da loxa. Entón, que pasa? Claro, estaban botando pedras contra o seu propio tellado porque se facían a competencia unhas a outras. Hoxe en día, hasta hoxe, xa daquela, cando remataron esta historia, hai Cambados que foron das últimas en entrar e que non querían, foron o exemplo, e seguís de onde está hoxe, de organización. Pencha Santas Marinas contanos que toda a peripecia vivida para a profesionalización das mariscadoras sería trasladable ao colectivo de redeiras, que estaba aínda nunha situación máis precaria. Polo seu traballo, especialmente cas mulleres no agro e no mar, a Xunta concedeulle a medalla Castelao no 2010. Da Consellería de Pesca, en primeiro lugar, a 3 persoas que fixeron posible que me realizara profesionalmente: Lilo Nema, Rosa Quintana e López Veiga. Ademais, a Rosa Quintana, quero agradecerlle expresamente a confianza total e absoluta que depositou en min a ofrecerme o servicio de organización sectorial, sabendo, como sabía, das nosas diferencias ideolóxicas. Rosa debería ser un exemplo a imitar cando sabemos que nos partidos políticos sole prevalecer o sectarismo por enriba de calquer outro valor. Persoas como Rosa son as que me fan creer que outra maneira de facer as cousas é posible. Gracias, Rosa. Por suposto, as mariscadoras e redeiras que tantas satisfaccións me deron, esas son as medallas que levo no meu corazón. Eu quixera aproveitar esta oportunidade para petar na alma das mulleres do meu pobo, para que sexan conscientes do seu valor e cheguen a estar no lugar que lle corresponde. Porque se hai un país onde as mulleres, tanto do mar como do agro, traballaron arreo e siguen a traballar polo desenvolvemento deste país, este país é Galicia. Moitas gracias. Bueno, para min o feminismo é o futuro. É o futuro do mundo. Si hasta ahora, durante tantos séculos, foi machismo a cultura dominante e estamos onde estamos en este momento, chegamos aquí, eu espero e estou convencida que o feminismo será o futuro. O feminismo que papel xogou na súa vida personal e profesional? A ver, pois xogou un papel fundamental. O sea, na medida que eu me fixen consciente de que a discriminación, porque a sofrín, de que éramos muller, pasou a ser a miña prioridade a nivel de traballo. Me vexo e me encontro unhas mulleres en pesca discriminadas, no, lo siguiente, o sea,
Entonces, claro, aí me sale toda a miña parte de dicir, bueno, non hai dereitos, estes están así exactamente porque son mulleres, o sea, non, as mulleres, por exemplo, elas non tiñan dereito a ir a mariscar flote, por que? Simplemente por ser mulleres. Además eran invisibles, o sea, ni siquiera existían mariscadoras, solo se falaba dos mariscadoras, que empecé mariscadoras, mariscapé, onde están os homes? Mariscadoras, hoxe son mariscadoras. Non só a formación, se moveron, saliron da súa casa, estuveron fora, viaxaron, foron a Bruselas. Quer dicir, eso que é a parte que non se ve a simple vista, que non podes cuantificar, que non dices pasaron de tantos kilos a tantos kilos, ni pasaron de ganar 100.000 pesetas a ganar 2.000 euros, hai algo máis importante, a súa evolución como personas. Que eso está aí, cada vez que as vexo ahora sabes, me quedo así dicindo, es que, como se valora isto? Porque algúns me manifestan, decir, mira, quero que sepas que a miña vida cambiou, hai un antes e un despois, porque a miña mente cambiou, a miña mente se abreu, é outra historia. Eu desde que despertei, por alguna maneira, desde que fun consciente, porque además a xente foi tan... os medios de comunicación e o sistema tuveron tanto empeño en que o feminismo fose tratado como foi tratado, porque non lle interesaba que as mulleres se espabilaran, les seguía interesando dóciles e sumisas, pois que, claro, a xente pensa ser feminista, pois non sei, é unha loca que anda por aí e tal. Non son conscientes que ser feministas simplemente querer a igualdade de dereitos, nada máis, porque máis non queremos nin parecernos eles, nin debíamos parecernos eles, e máis, eles tenían que desenvolver máis a parte femenina que non teñen desenvolta. A revolución pendente en ese aspecto teñen a eles. Nos o fixemos, salimos da casa e nos poñamos a traballar. Eles teñen pendiente esa outra historia, meterse na casa e desarrollar esa parte femenina que creo que é fundamental. Desde logo, o mundo levan gobernando uns cuantos séculos, eles solos. Parece ser que non o están facendo moi ben. A independencia económica é fundamental. Non hai igualdade posible para mí se a muller non ten independencia económicamente, porque o que paga manda. Que pasou? Cando a muller aguantaba todo o que tiña que aguantar e non tiña posibilidade de marcharse e non había salida, pois non teña necesidade de matalas. Pero agora, cando a muller non ten por que aguantar e decide que xa non pode aguantar máis, un porcentaje pequeno, porque eu penso que ainda non son todas as que debían de decir hasta aquí e non aguanto máis, creo que ainda hai moitas sufridoras en silencio, pois eles non o soportan e entonces pois pasa o que pasa, que estamos vendo vítimas así. A violencia de xénero tería algunha solución para vostede? Non me claro que tería, o sea, todo en esta vida de solución si se quede. O que pasa é que o tema da muller non interesa políticamente, e as mulleres, como non espabilamos, non nos unimos e non exiximos, pois pasa o que pasa. Me dá igual que seas del PP, que seas del PSOE, que seas del Bloque, que seas lo que sea. Hai que exigir no partido que isto se poña sobre la mesa, o sea, que sea prioritario. Por unha vez na vida algo non sei que sea prioritario, pero non o fan. E hoxe, se conozco algunha muller que está sufrindo malos tratos, eu en este momento non lle digo que denuncie. Por? Non lle digo que denuncie porque a meto máis na boca do lobo. A maior parte das que denuncian, das que matan, denunciaron. Entón, que estamos facendo? Ou hai unha protección, ou esa muller está protegida de verdad, ou como vou arriesgar a que eu sea motivo de que esa muller mañan se morra? Para nada, porque se nos están tomando el pelo. Porque ou hai pasta, ou se pon cartos para resolver ese problema, ou non se fai nada. La orden de alejamiento, pero que é eso de la orden de alejamiento? Me explicades? Unha orden de alejamiento que yo, por mi cuenta, ¿quién me controla? ¿Quién está ahí? Vostede tense declarado moi desencantada da política. Evidente. Eu xe teño claro. A estas alturas da miña vida solo me move unha cousa, o tema da muller. Aí estaría dispuesta a lo que pueda, axudar, botar unha man, porque é lo único que me mueve.
Vostede sei que agora está traballando cuestións de inteligencia emocional que seguramente teñen bastante que ver con isto que acaba de decir. Que é iso e para que serve a inteligencia emocional? A inteligencia emocional sirve para... é a capacidade que temos para relacionarnos con o noso entorno dunha forma coherente e adecuada. Entón, sirve para darte conta que realmente, que é unha das cousas que a mí máis me toca e me gusta últimamente, para darte conta que o marxen de libertad que temos as persoas é moi pequeniño, porque somos a cultura na que nos criamos, queda hasta os 7 anos unha persona, o disco duro, por decirlo, da súa tal, queda formateado. E logo nos facemos conscientes, el disco duro sale automáticamente. Entonces, nos parece que somos libres, pero non somos libres en absoluto, porque somos fruto do que pensaban os nosos pais e así vamos hasta, o sea, non xa traemos información no ADN. Entonces, por iso a xente lle costa tanto cambiar, porque non é fácil. Non é fácil cambiar. Ter esa capacidade de empatía, saber cales son as emocións. E aí onde digo eu que os homens terían que facer moito, aprender moito de inteligencia emocional, porque ao fin as emocións son o que move o mundo. Que move o mundo? O amor, o odio. E ser recordada como lle gustaría? Ser recordada, pois, como... Bueno, pois como unha muller da miña generación das que non tocou ser pioneiras. Porque fomos en moitos terrenos, a nivel político, a nivel de feminismo, a nivel de... Pois tuvemos que estar aí, fomos pioneiras.